Hoxe imos a coñecer o sistema solar. Como xa todos sabedes, o Sol é unha estrela. Unha das moitas estrelas que forman a Vía Láctea. Anda que para nós é a estrela máis importante. Alrededor do Sol xiran planetas, cometas e asteroides. Pois ben, o Sol, conxunto todos os astros que giran alrededor dele, forman o noso sistema solar. Os astros máis interesantes que temos que coñecer son os planetas e ímonos presentar de cerca lonxe do Sol. O máis cercano é Mercurio. Logo ven Venus, o máis quente. A Terra, o planeta onde vivimos, o planeta azul. Despois Marte, o planeta vermello. Logo Xúpiter, o máis grande. Saturno cos seus anéis, o planeta molado, e o máis lonxevo.